señoras, señores. Benvidos ao Voltas co Prato, o programa de cociña en directo na Televisión de Galicia. Sí, como todas as tardes, son as 6:30 e aquí estamos para facer delicias gustativas para toda a xente que está na casa. Se ainda non nos seguiden nas redes sociais, mal asunto. Por qué? Porque en @voltascoprato temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque vou chamar as nos cociñeiras e imos anunciar algo moi importante. Que pase, por favor, Merche Rodal, Lucía Vázquez, un aplauso para elas. Bueno, temos unha cousa importantísima que anunciar, rapazas. Que? Estou un pouco nervioso. Por qué? Que che pasou? Estou nervioso, porque dende este preciso instante, señoras, señores, que estades na casa, entrades en @voltascoprato, entrades no noso Instagram e aí hai un sorteo do noso libro do Voltas co Prato. Bueno, por favor, participade, compartide, dadelle a gústame e compartide nas stories para poder entrar nese sorteo do libro da Voltas co Prato que felizmente sabedes que xa está esgotado, temos que facer máis, xa os estamos facendo. En calquera caso, pedidios, porque están chegando. Non pongas no, porque hai libros que están chegando, seguidos encargando, por favor, veñen máis, así que, señores, hoxe imos cociñar a Voltas co Prato, se vos parece ben as dúas. Sí, claro. Imos ver que nos trae María da Coruña. Chámame María, vivo na Coruña, pero son de Betanzos. Eu fajo a calabaza en puré, con moitas verduras, pero gustaríame que me fixeran algo dulce. Unhas magdalenas, unhas pastas, tarta, o que eles vexan. Mando un saludo a mis compadres, a mis hijos e a mis amigos. E un veciño. Que te pasa, calabaza? Rumbeaches nas vacacións, cariotas. Teño xa o estilo latino. Mire. Aprendeche ali, caramba, moito Ai, mellor. rapazo ou rapaza, come calabaza. Ese é o título do noso programa. Evidentemente, hoxe imos facer cabaza. Pero hai moitas maneiras de facer cabaza. Estamos acostumados ao mellor a crema de cabaza, que é o máis tradicional, pero nós damos de voltas ao prato neste programa e temos moitas receitas como no noso libro do sorteo. Lucía, que vas facer? Unha torta de cabaza. Pero A mellor, especiadísima, riquísima, cun punto salgado, un punto doce, fácil de facer. Especiadísimo, que vai levar picante. Sí, Sí. pero non vai picar. Pode ser a torta definitiva contra a deusa das tortas. Pode ser a torta definitiva. Señoras, señores, ante isto, moito ten que dicir a nosa deusa. Así que imos preguntarlle. Sí. Pois eu, vendo que hai tanta xuventude no Cara, público... pasa aí, Merche. Ai, perdón. Eu, vendo que hai tanta xuventude no público, vou facer panqueques con Como? cabaza. Panqueques, tortiñas. Tortiñas. Moitas tortiñas hai que facer. Tens que facer moitísimas, Ahora estás aí, Merchi. Ai, que estrés. Vai, Merchi Rodal, que di que vai facer pancakes, tortitas, non? De cabaza. De cabaza, claro, sí. Con que? Con esta cabaza. Pero coa con de que? cacahuete. Van levar, algo van levar. Vale, pensei, como temos aquí a de cabelo de anxo, pensei que me dicías con cal das cabazas iba a empregar. No. Coa esta, igual vai a levar despois por riba frambuesas, plátano, crema de cacahuete, amendoas, noces, mel, cacao... Enterrando en sabor a deusa das tortas para competir contra a torta de Lucía. Pois, señoras, señores, facemos cabazas, no Voltas co Prato, quedamos con Merche Rodal. Veña, adiós. Marcho con Lucía. No, Chao. Vente comigo, cariotas, vente comigo, que fai moito porque se que me non chama te Lucía vexo. non é por unha... Tontería. No, é por unha receita moi saborosa. Veña, Lucía, como empezas? Mira, vamos a comezar facendo a masa. Esta é unha torta que ten dúas partes, dúas fases. A parte da masa, que é unha masa quebrada, sinxela, normal, facilísima, e despois un recheo, que é unha masa batida, que é onde vai a cabaza e todas as especias. Vale, entón, por unha parte faz a masa, despois o... Exacto. Moi ben, pois empezamos coa masa, que é o que dicía... Entón, para a masa, botamos máis ou menos 300 de fariña e máis ou menos 150, entre 150 e 170 de manteiga. O sea, a metade, máis ou menos, non? De manteiga. A metade. Eu pas masas quebradas normalmente emprego sempre a metade de manteiga que de fariña. Vale, perfecto. E aquí, mira, imos empezar xa a dar sabor. Imos relar a monda dunhas laranxas. Para darlle xa saborciño como lle gusta Ben lavadiñas. a nosa Lucía. Moi ben. Se son da casa, moito mellor. Igual que a cabaza. Sí. Igual que se... Poderías botar limón en vez de laranxa. Poderías botar limón, poderías botar lima, calquera cítrico É que eu teño é moito amigo. limón, por eso, na casa. Teño un limoeiro moi bo, entón, claro.
Se pudera botar limón, Pois limón. prestaría. Moi ben. A xente da casa que nos chame, 664-483-419, ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para qué? Pois non podemos enviar libros, pero podemos sortear. Así que no noso Instagram está ese sorteo, pero en calquera caso, damos 50 euriños dunha vez e 50 de outra. Así que moi atentos ao sorteo da Voltas co Prato, o de Instagram e o de aquí. Porque repartimos cartiños, atentos e atentas ás preguntas que faremos no día de hoxe, que son moi interesantes, sobre todo, iba a dicir sobre todo a túa, pero é que non sei cal é a túa. Aí sí que preparaches o programa. Bueno, Digamos que hoxe non moito. é o que hai. Mira, metímoslle un ovo e agora unhas culleradas de azúcar. Neste caso é azúcar en pó, pero se tedes azúcar normal, azúcar moreno, o que máis vos guste, vale. Que pasa, que Merchi non ten nada que facer? Está Que moi está moi interesante. interesante. Xa, é por eso. É por iso. Sí, sí. Vale, vale. Vale, vale. Sobre todo sintes a presión de poder perder o teu título de Deus. As masas quebradas son fantásticas, tanto para doces como para salgados, verdad, Lucía? Non é A min Que encántame. a min son das mellores bases que hai para a repostería. Son moi doadas de facer, fanse na casa rápido, non tes que sair a mercar nada. Por que E son- evitas a miña pregunta de que vas perder o teu título como deusa das Porque estou tortas? falando de cociña. Ah, vale, vale. É un programa de vale, cociña, vale. aproveito para falar de cociña. Vale, vale, vale. Entón, que as masas, dis que as masas crebadas que son moi guais, non? Que Son gustan moi moito. guais. Vale. Gustan a todo o mundo, é algo que fas ti na casa, que sabes o que leva e que non tes que sair a mercar nada e que son das máis ricas que hai. E faise coas mans, isto cos cativos. A ver, a min gústame moito, é o que dis ti, sobre todo, pois mira, que temos un montón de rapazas hoxe e de rapazas no Voltas co Prato no público, pois moi fácil de facer porque é como plastilina. Exacto. Non? Exacto. Están os cativos de Merchi Rodal tamén, por aí, mira, están aí, mira, máis o querido. Sí, sí, o querido pode levantar a mão, pode levantar a mão, aí está. O querido de Merchi Rodal, máis a cativada toda de Merchi. Oi, de verdad, son che guapiños, Verdad, verdad. Saíron che guapiños. Sí, sí, sí. Veña, imos deixar a Lucía facendo a súa masa e imos con Merchi, a ver que fai hoxe. Oh! Calabaza, ay la calabaza con chancho, la calabaza con chancho, La calabaza las calabazas. con Merchi Rodal. Veña, que Temos vas facer? 300 gramos de cabaza cocida, que estuvo escurrindo bastante tempo, ves este agüiña que soltou, Ajá. e son eso, 300 gramiños. Entón, só apartas a auga, non? Despois Só o que é aparto a a auga. pulpa toda, gárdala. Sí, Vale, moi ben. machuquei, mentras estabas con Lucía, machuquei aí co garfo e listo. Canto tempo tarda en cocer unha Media cabaza, máis ou oriña, menos? si son así destas pequeniñas que están que son tenras, media oriña xa o tes. Digo, Botámoslle, isto vai a ser o amoado dos panqueques, Vale. das tortiñas. Ah, todo, claro, leva moitísima cabaza. Moitísima cabaza, Vale, porque é unha forma de que os meniños coman cabaza. Pero, a ver, non sei por que lle temos tirrear veces a cabaza, porque sabe moi ben. A min, As chulas de cabaza, a crema de A min cabaza. a crema é que me encanta, Sí, sí. Non sei, además pode especiar moito, non? Que sempre, Sí. sempre sabe moi saboroso, non sei. Botámoslle 2 ovos. Con todo, non? Xema máis claro, todo. Sí, todo xunto. Vale. Na, o amoado das tortiñas é como similar ao das filloas, hai que mesturar todo e deixar repousar un pouquiño. Ainda que leve cabaza. Aínda que leve cabaza. Vale, moi ben. Leite. Así. Pouquiño Leite leite leva, enteiro non? sempre nas sobremesas, leite enteiro mellor. Podería ser con leites vegetais, se non queredes empregar leite de vaca. Pero cambia o sabor, Cambia o sabor. claro. Pero bueno, é unha opción. Por si non queres 300 utilizar gramos leite de vaca. de fariña. Cantos, perdón? 300 gramos de fariña. Vale. 300? Espera, deixame que pense. 150 son, pero bueno. 150, sí. Pero ti podes decir o que queires, Queres dicir 300? No, 150. 150, aí abaixo. E dixen... Aí Estou abaixo pon pensando 150. Mellor fiadevos sempre do que está escrito que E do non que do que dicimos di. aquí. Efectivamente. Porque ás veces... Botelle un pouquiño de aroma de vainilla. Que une Podría moitísimo. ser laranxa relada, como Lucía, limón, como os da túa casa. Moi ben. Mira, esta receita poderías incluso facela esta fin de semana na casa. É moi sinxela, é solo mesturar ingredientes. Noelia vai alucinar. En serio? Sí. Ti crees que sí? Sí, digo Entón terei eu, que digo facelo. eu. Bueno, o caso é que alucina a nosa convidada, que é a que vai xulgar o traballo que están facendo as nosas cociñeiras, que pase, por favor, recibimos cun fortísimo aplauso, María da Coruña. Un aplauso para ella. Hola, María. Hola, María. ¿Cómo estás? Bien. Arrímate aquí adiante con nós. Sí. Que nos vai contar Mercho que che trae, porque ti pedías algo con cabaza, non? Sí. Algo así un pouco distinto. Claro. Pois Porque ti- pos netiños. Claro, os netos está moi ben, porque Bueno, ti a tiña xa glandiña. É que pasa, non Vai, pode comer cabaza?
No, pues non lle gusta. Ah, bueno. Así non se vai, o sea, non se vai a dar conta que isto leva a cabaza. Si lle gustaba, vale. pero non lle gusta a cabaza. Digo, porque ti, por exemplo, como a faz? Como che gusta facela a cabaza? Puré? Un puré. Un puré. Con verduras. Pois hoxe non facemos puré. Ah, Tortitas. con tortiñas, sí. Tortillas, vale. Pues veña, Pues está tortillas. bien. Pois conten. Botelle tamén, bueno, botelle fariña, 2 ovos, leite, a canta cabaza cocida, 150 de fariña. Sí. Estivo atenta, moi ben. Moi ben. Agora 15 gramiños de azúcar. Leva moi pouquiño azúcar porque despois ya es como dulce, adornamos, Claro, ya es dulce. despois adornamos por riba con un montón de cousiñas que xa levan Lleva la azúcar. harina, la calabaza Un pouco de Leva un leite pouco- e 2 ovos. Claro. e 2 ovos. Vale, ben. Moi ben. Nada Vale ben, máis. dixo. Vale ben. Va, Xa está. É bien. moi sinxelo, xa está. Sí. Esto agora repousa 2 minutiños e xa empezamos a facer facer. como se foran filloas, algo parecido, Sí. pero máis gordiños. Vale. Tá, María, está vendo aí a xente as cantidades da opción de merchi, pero eu diría que isto é o fácil. Sí. Isto é o máis fácil. Claro. O de Lucía é un pouco máis elaborado. Non pasa Sí, nada. é lo que lle vai Bueno, facer. Hai días para todo, hai días para facer cousas máis sinxelas e hai días Claro, para cousas correcto. máis Hai que para elaboradas. todo. Pero si eu non te estou dicindo nada mal. Simplemente digo que é máis sinxelo o teu. Vou marchar que teño medo que me pegue. No, Veña, no será imos con tanto. Lucía, arrímate ali, por favor, veña. A ver, será que tanto. nos conte Lucía. Moi boas. Buenas. Pois mira como temos a esta masa, Moi viches? ben. Sí. Esta masa botelle bastante sal, porque quero que despois, cando se coma a torta, teña a parte doce do recheo e do que lle botemos por riba, un punto salgado de vez en cando na boca. Muy bien. Moi ben. E agora, como esta masa, todos sabemos que as masas quebradas o ideal é que vayan a neveira Sí. para que endurezan Pa que e despois estiralas ben. Cando un non ten tempo, porque ten que facela para mediodía, eu fago así. Corto en trociños, Acabo de pensar eu nun detalle. sí. Así, que se me acordou a min agora, Igual non é importante para o desenvolvemento do programa, pero quizáis sí. Ti, donde pensas cocer a túa torta? Nun forno. Nese forno? No forno. Pero a masa é cousa túa. Onde está o forno? Está chegando. Eu estou a cociñar, e ti? Pero chegará. Queres a masia? Chegará Isto é o increíble. forno. Non, digo porque ao mellor non o tiñas contemplado. Non o tiñas contemplado de cocela. Hombre, sen cocer. Bueno, María, tesme que Todo dicir... ten arranxo. Tesme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para a Coruña, para darlle a neta ou a quen queires ou aos convidados que vayan á casa. Ti Cando como as prove, queires. dixo, chu. Ah, moi ben. Antes de que as prove, non. Va, nome. No. Pero mellor é algunha Porque que se chista máis. tanto me gusta esta como me gusta aquella. Vale, vale. Pois, se o días e María, non lle vou negar, Home, claro que non. Pois vouche dar un fortísimo aplauso e pedirche que vayas á zona de sufridores, vale? Vale. Veña, un aplauso para María da Coruña, que está con nós con a volta este prato. Da Televisión de Galicia. Bueno, Lucía, entón, o sistema é moi sinxelo. Simplemente vas pegando a masa cremada, non? Exacto. Ajá. Ademais é unha tarta rústica, é unha tarta típica de... Bueno, moi anglosajona, típica de Acción de Gracias, do Nadal. É moi típico desto que nas pelis que as poñían a refrigerar na ventá, sabes, Sí. a temperar. Nas pelis americanas, así, poñíanas na ventá, despois levábanlas. E viña o gato. E viña o gato, pumba, levaba. Bueno, pois esta é a típica torta que, pois, por exemplo, consume moito nos Estados Unidos, non? Sí, en Inglaterra, nos Estados Unidos. Moi ben, moi ben. Bueno, pois, señoras e señores, voulle contar cousiñas a Galicia, porque pensades que coa cabaza só podedes facer puré, crema ou chulas? Vivides desolados, crendo que todo está inventado? Pois non é así! E por iso aceptamos o reto de iluminar o voso camiño cara a sabedoría cabaceira. Sí? Coa polpa da cabaza podemos facer case calquera cousa. Galletas de cabaza, unha delicia. Marmelada, probade, seguro que repetides. E tamén biscoito, flan, cabelo de anxo e, por suposto, pancakes ou tortitas, como fai o Xemerchi. Aquí, ao mellor, parecen novidades, pero noutras gastronomías o pastel de cabaza, por exemplo, é tan tradicional como pode ser aquí o polvo á feira. E nos Estados Unidos, tanto lles gusta que mesmo inventaron chuches con sabor a pastel de cabaza, unha cousa bastante curiosa e rara. Hoxe traemos vos dúas propostas de gran categoría. Unha ten máis complicación que a outra, todo hai que dicilo, pero o importante é que nos ofertan un novo mundo de sabores. E non exaxero, Xa nos contaredes, como sempre, en @voltascoprato, onde está o sorteo. Por favor, seguídenos, compartide, espallade amor e gañade un libro do Voltas co Prato. Imos con Merch, veña. Merchi. Estaba liando aquí un Mira, espera. Apareceu, Veches, aquí traballamos con categoría. Entendedes? Somos moi eficientes traballando, é así. Merchi, Hai días. Vale, Temos o Veña. amoado feito e agora facemos as Espera, tortiñas. temos o momento complicado, porque vos sabedes
que a hora de facer filloas, a tixola Ten que estar quente. pode facer que che saian mal. Sí, e a primeira filloa normalmente Claro. non se aproveita. E as pancakes, as tortiñas, estas tortitas que facemos, Algo pasa o parecido. mesmo. Non pode estar a tixola moi quente, vale? Vale. Necesitan, como se as filloas as fas a un 8 ou así, os pancakes a 6. Vale. Porque son máis gordiños, entón ten que facerse pouco a pouco. É porque o tes ao 7,5. Quería que a tixola estivera ben quente. Vale, vale. O contrario do que di, ves? É que é increíble. 7. É increíble. Vamos a baixar a 6. Vale, Merchi, tranquila, que non A se van 6. queimar. Non quero que se poña nerviosa. E agora aquí. Mira, se Ala. quedan na neveira unha oriña e media, mellor, vale? Sí. Sí, sempre. Os amoados repousan na neveira, engordan un pouco, a fariña dalle tempo a engordar e quedan mellor. Digo que son bastante grandes, non? Se son... Mira canto mundo hai por aí. É certo, é certo. Hai moita xente, hai que alimentar as novas xeracións de Galicia. Entón, vale facer bastante grandinhas, que mirade canta xente, Somos moitísima xente. Fer, no e plato. despois voulle botar Sí. crema de cacahuete, frambuesas e plátano para que sigan tomando cousas sanas e tal. Un pouquiño de mel, froitos secos. Moi ben. E cacao, veixo que tes por E aí algunha, tamén, non? así, o cacao é para unha sorpresiña. Non se pode contar todo. Vamos Este- pouco a pouco, vamos sempre, pouco a pouco. Sempre quere ter o as para matalo tres. Veña, a ver, Lucía. Mira, aquí temos o molde. Esta é máis complicada. A ver. Que arte tes? Bueno, imos facer a pregunta de concurso que estamos con Lucía porque vedes que ten estas cabazas que eu creo que pasaches polo forno. Esta antes. cabaza está asada no forno. Vale. A 180, a 20 minutos, 30 minutos. Vale. Que ten boa esta cabaza? Que tamén se chama te gusta o puré de cabaza, podes meter moita cabaza no forno, facer unha torta e facer un puré. Moi ben. Pero a pregunta de concurso non vai sobre a cabaza. Vai da masa. Con que estira Lucía a súa masa? Coas mans. Esta masa. Con que estira, Lucía? Coas mans. Coas mans. Con que? Coas mans. Con estas manciñas. Con estas mancillas. Que che deu tu nai, mira, mira. Inocentes. Aí está, inocentes. 664-434-19, chamada a voltas co prato, 50 euros en xogo. Con que estira Lucía a súa masa? Coas mans. Veña, quedou claro, non? Sí. Recheo. Imos A alá. cabaza. Perfecto. Un chisco de vainilla. Cabaza que recordemos que asou no forno. Sí. A ver, se non tes forno ou non te gusta facela no forno, podela facer ao vapor ou cocida, pero despois vale, vas ter pódela que cocer. escurrila, porque non debe ter moita auga. Vale. Canela. O que fixo Merchi, que foi escurrila, fixo non? Merchi. Vale, vale, vale. Isto é noz moscada, que é un ingrediente o mellor pouco habitual para os doces que facemos moitos aquí. aromas orientais, gustan, Moi ben, De Nadal. Moita especie de Nadal, sí, sí. De Nadal. Esta é Gústame. unha torta maravillosa para poñer de postre nunha comida ou cea de Nadal. Moi ben. Sensible. Eso é bo para Jorge. Todo. Sí, sí. É bo. E un chisquiño de nada de pimenta negra. Pimenta negra, nesa torta. Sí. Vale, vale. Moi Isto- sinxelo. Ahora poñémoslle azúcar. Azúcar que non falte. Aí. Isto non é nada en peso, que azúcar en vale, pó. vale, non é nada. É un 12, cañotas, por Dios. Teño moita, E tres ovos. moita curiosidade, Moita curiosidade polo que saia daqui. Veña, imos repartir cartiños, imos á estrada. Ana, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, A ver, Ana, ti és muller de sobremesas ou non? eu sí. Sí. O 12. Vale, os doces ben, pero se tiveres que escoller algunha das receitas que hoxe temos aquí, que te decantarías? Polas tortitas de Merchi ou pola torta, señora torta espectacular que di que vai facer aquí Lucía? Hombre, a mí se me dan feito, váleme calquera. Pero Vale. Esa... Mira, gústame porque se parece a min. E home, unha vez posto no plato, todo está bo. No, gustou Ana porque é moi do meu estilo. Se non teño que traballar, moi ben. Non? Claro, Pues, claro. Vale. Pareceme ben. Veña, pois por 50 euriños, con que instrumento de última xeración tecnolóxica estira Lucía Vázquez a súa masa? Co mellor do mundo, as mans. Moi ben. Vamos dar un aplauso. A Ana, que leva os 50 euriños e marchan para a estrada. Bueno, Ana, Gracias. gracias a ti. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Gracias. Veña,
Adoguiños, chao, chao. 50 euros que marchan para a estrada. Viches todo o que botei aquí? Botache un montón de especias e as olvidei. Especias, un pouco de nata, 3 ovos... 3 ovos. E a cabaza. Moi ben, a cabaza que é o máis importante. Dalle aí. A ver, tampouco é tan complicada, Si vendíela como que era moi difícil, tampouco... Non é complicada, é rica. Eu pensei que iba a ser máis difícil, a verdad. Home, difícil unha vez que te pos non hai nada. Mételo no batedor, todo, para aí dentro, para o forno, xa está. Mira, aí vai, aí vai, aí vai, aí vai. Ahora, Mira que arrancou. maravilla. Mira que meneo. Bueno, pois deixamos a Lucía cos seus meneos para o recheo da súa torta de cabaza e imos con Merche. Bueno, que pasa que a selección musical tan boa hoxe? É que é venres, claro. É venres, estamos preparando xa para a finde. Mira as pancakes de Merche. Saíste ben a primeira? Sí, está aquí, A esta é ver, a dale a primeira. volta. Hola, saíronlle moi ben, Laranxiñas, Moi laranxa, mira que bonita. Unha cor moi bonita. Sí. Mira, quería enseñarche o que pasa que ahora non se ve. Cando empezan a facerse, empezan a facer burbulliñas. Que estoupan, entón é o momento de darlle a volta. Faltalle un poquinho, ves? Non sei se se notará na cámara, pero empezan a facer... Vense. Empezan a facer burbulliñas. Entón, cando empezan a estoupar as burbullas, é o momento de... De darlle a volta, Voltealas, non? por exemplo, cunha lingua, así, Vale. porque é o momento en que xa está... Mira esa, ves? Esa que Ves? Mira aí. esa queres estourar. Son as primeiras, hai que esperar un pouco. Esa aí. Sí, Porque se lle damos a volta agora, ves que todavía está demasiado crúa. sí. Claro. Esta, por exemplo... Mira, esta, por exemplo, xa está. Listo. E despois, cando lle das a volta, xa vas mirando ti, non? Porque por Claro. outro lado sí que non che vai facer burbullas. Claro, Aí xa claro. tes que mirar. Solo fai burbullas por o primeiro dado. En canto le das a Vale. volta, ao outro lado está feito, xa non fai burbullas. O Ao final subín a cociña porque estaba moi fría a cociña. Por eso vas ver que está a 8 porque non daba arrancado. Pero cando colle velocidade, se colle ritmo, podedes baixar, vale? Isto chamase televisión, En directo. que é rectificar, que é confesar as cousas, entendes? É así. É así. Cando parecía que era infalible, a deusa tamén cae. Porque así. estou facendo nunha tisola bastante grandiña Non me poñes excusas, e bastante gordas. non me poñes excusas. Tiñas para mí unha sorpresa, un non sei que, pode ser. que me iba a encantar. A ver, que vou iba- mesturar. Probache algunha vez o mel mesturado con cacao? Outra vez. Probache algunha vez o mel mesturado con cacao? Espera, vou poñer outra vez a cara. Merche. No? Xa o venden así, E Que... ti non crees que xa é bastante doce o mel para terlle que meter cacao? Eu que sei. Home, que... Home, non sei. Está boísimo. Probache algunha vez o mel con cacao? Non. Pois está moi bo. É o cacao amargo, entón dalle un toquiño, sabes? Non é que quede vale. moito máis doce. Vale. Vai ser Mira. mel e cacao amargo. Sí. Imos Mel botando poquinho a pouco, E vale? cacao amargo. Mel e cacao amargo. Se o di Merchi, Ui. a ele Poquinho a sí que pouco. lle podemos dicir Dios dirá. E despois adornamos por Ahí riba, está. vale? Con este... Pois sabes que xa o venden así, mesturado. Mel con cacao. Pero é que é isto? O sea, quer dicir, por que Por todas as propiedades do mel e do cacao combinan e fan unha supermel. Combinan. Un supermel. combinan, Tino. Vale, entón... Mira todas as burburiñas aí, vaiseme quemar a todo. Ti aseguras que vai estar bo eso? Ah, pois perfecta, Moi ben, esa todavía non. Perfecto. Moi ben. Pois Merche vai bastante ben, ademais como é unha sobremesa bastante sinxela para o seu nivel de deusa, imos deixar rematando mentre mestura esta mel co cacao. Mira que chuli, E imos con Lucía, quedou Mira que bonito, chuli, Quedou bonito. Parece que o la acabo. Vamos a bailar con la calabacita. Vamos a Esto é moi sesión vermú, Verdad? Onde está o vermú? Vamos a bailar con la Temos tortas. Temos tortas. Temos pancakes. Mira, gañotas, mira Sí. que cousa. Mira. Mira que bonito. Espectacular. Isto é unha fervenza de cabaza. Unha fervenza de cabaza. Sí. Hola, que guai. E isto poderíase comer así xa? Home, non. Vale. Mellor polo forno. No, digo co dedo, así como as masas ás veces Leva podes ovos comer. crus. Home, vale. por poder, Por poder podes, pero mellor non. mellor non. Mellor non. Veña, pois Vai imos estar ir ao máis bo forno. despois de forno. Imos ir ao forno. Canto tempo e canta temperatura ten que alcanzar esta Vamos a máquina? poñer a 180 uns 40-45 minutos, dependendo do forno, xa sabes.
pero... 180, 40, 45 minutos, como vedes, apareceu o forno, apareceu a maxia televisiva, e nós, mentras tanto, vamos falar con María da Coruña. Veña, imos para. Yo! Ai! Xa me cansei de tanto bailar, María? Pois non bailes. Canseime de tanto bailar. Sí. O bailar é bom. Sí, bailei moito nas vacacións. Ai, claro, carai, tu veches ben leso. Sí. Tu ven... Hai que gastar a cadera. Claro. Hai que querer ir. Tamén. Porque eu me paso de ir por aí. Ti non marches por aí adiante, Non. estar ben na casa. Sí. Bueno, pois mira, na casa podes facer estas receitas. Pois sí. Pois sí. Pois María, haberá algún que che guste. Home, espero que sí. Ti podesme prometer que se che gusta vale facer na casa. Sí. Sí. Amás, mira, tes por aí a cativa de Merchi, o querido, o fillo de Merchi. Xógolo. Claro, pois vouche dir unha cousa. Ahora tes máis presión. Porque, home, está aquí a familia de Merchi e despois non che gustou de Merchi, que? Pero eu non teño presión, ni jugué, vou decir o que me gusta. Vale. Tanto da que se lo mete como que se lo ¿Verdad que no? A ti das igual, non? A mí dame igual. Moi ben, así me gusta. No soy de las que digo, me gusta más esta que esta. Vas cas túas ideas por diante. Sí, é que é como hai que ir. Mira, sabes que pasa? Que anda Merchi a golpes no medio do plató. Entón quería ir ver o que fai. Pois vai. Veña, vente comigo. Veña, vamos para lá, con Merchi Rodal. E a María da Coruña está con nós con o Voltas co Prato, vamos dar un aplauso. Veña. Arrímate. Haremos ela. Listo. Bueno, mira, por exemplo, Andaba machacando unos frutos secos. mira qué bonitas quedaron, qué laranxiñas, ¿eh? Sí, preciosa. Leva un montón de cabaza. Quedan super Pois chulas. agora. A cor é moi bonita, Mola. O primeiro que lle boto é crema de cacahuete. Estos son simplemente cacahuetes machucados. Véndeno así xa no super. Crema de cacahuete. Encanta a crema de cacahuete. Isto é... E ademais, non leva nada máis. Isto é cacahuete. Solo leva cacahuete. Isto vai en gustos. Ben, Que non che gusta doce de leite, nata, chocolate, marmelada, cada un pode facelo. Despois combina... A crema de cacahuete eu provei algunha vez coas filloas. Sí? E que Está tal? riquísima tamén, Pois con frambuesas tes que probar. Home, xa. Tamén estaba con chicharrón, te fastidia. Claro, con chicharrón e queixo non vai estar ben. Home. Con frambuesas combina espectacular a crema de cacahuete. Sí. Qué bonito queda, Merchi? Nós temos que abrir o forno de Lucía, así que, por favor, María, vente comigo. Ábrelle aí o forno a Lucía, por favor, se faz o favor. Vamos a abrir o forno a Lucía a ver como quedou iso, Vamos alá. Bueno, os 45 minutos máis rápidos da historia. Digo, sou eu. A masa da tele e cañotas. Vente, María. A masa foi boísima. Sí. Hola. Desmoldamos. Moi ben, Ten unha pinta bárbara. Sí. Vamos a ver por dentro. Vamos a cortala a ver se nos quedou ben laranxiña por dentro. Ah, ten que quedar laranxa por dentro. Home, un pouquiño, no? De vera. Ah, pues sí. Hola. Que chula. Mira, quedou moi bonita, A ver, sube aí para que se vexa Vamos por lo menos aquí. na casa e que se vexa o corte, que se vexa o corte. chulo. Aí E está. agora... Hola, mirad, nevarada. fixadevos que chulo quedou. E ora nevarada por riba de azucre. Hola, nevarada de azucre, moi ben. Moi ben, pois, señoras e señores, eu creo que lle temos que dar un super aplauso ás dúas cociñeras do Voltas co Prato, porque son as artistas e imos ir probar. Así que, María, por favor, se podes, ven á zona de probar, porque chegou o momento de probar para María, da Coruña, que está con nós. María, tes aí xa a tortita de Merchi, que ten un aspecto increíble, así que cando queiras podes ir probando. Leva plátano, leva crema de cacahuete, frambuesa, leva absolutamente todo, froitos secos. Por certo, segunda pregunta de concurso. Vamos alá. Que revolucionaria mestura propón hoxe Merchi Rodal? Mel con cacao, aquí a tes. Mel con cacao. Vale. Podemos decir revolucionaria ou rara. Pero bueno, aí está. Que revolucionaria mestura propón hoxe Merchi Rodal? Xa están chamando. Ves? Mel con cacao. Imos a Moaña. Berta, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Contame rapidamente, que seguro que sabes a resposta, espero. Que revolucionaria mestura propón hoxe Merchi Rodal? Mel con cacao. Xa ves, pois xa ves. Vamos a dar un aplauso a Berta, que leva os 50 euriños. Home,
Revolucionaria non sei se é. Eu vou na probar porque o aspecto é moi Ten bom. que estar moi rica, ten Sí. que estar moi rica. Ten que estar moi rica, é certo, é certo. Bueno, Berta, mando un bico enorme, vale? Vale, e para vos tamén, moitos besos. Gracias por chamar, ta loguiño. Chao, chao. Pois imos alá, está aquí María da Coruña, que xa probou, vedes como está aí masticando, pois chegou o momento. Buenísima, buenísima. Ah, sí? Las dos. Pois veña. Agora non sabes. Pois moi ben, pois imos alá. María da Coruña, que ten que escoller, que dixo que non, home, que iba a dicir, que marlle sou pese. Quen gaña o A Voltas co Prato o día de hoxe? Merchi Rodal, coas súas tortas de sabores. Sí, porque tengo... Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos o lunes, con máis receitas, como sempre, na Voltas co Prato Televisión de Galicia. Chao. Mua.